Baixo terra estarás, nunca de ti, morta memoria verá. Nin saudade, que a ti, desta roseira, nada as musas dá. Ignorada tamén, ti marcharás a esa infernal mansión, e voando vagarás, sempre sen luz, xunto aos mortos, ti. Como se acepta universalmente dende hai un tempo, unha gran preparación cultural non fai sabio a un home. Unha preparación cultural mínima fai sabio a unha muller. Pamplinas, miña filla, publica a sexa como sexa. Todas as señoras fan hoxe en día, non para gañar cartos, como podes imaginar, senón como garantía de que os seus futuros maridos a respetarán intelectualmente. Xa non recordaba os meus escuros tempos como institutriz. A profesión máis triste que pode ter unha muller. Ese pasarse en existencia privada que ninguén valora. Esa reclusión de estranxeira nunha casa onde todo resulta alleo e lonxano. Todas as miñas penas desapareceran. E ata a carta dese poeta, ao que un día tanto admirei, na que me dixo que a literatura non era traballo dunha muller, nin debe serlo, porque quen realizaría entón as tarefas que permiten que os homes escriban? Ser muller é unha delicia, pero todos os homes dan grazas devotamente ao Señor por non ser unha delas. Nós fomos iguais unha vez, cando recén nados acurrucáronos no colo da nosa enfermeira. Seremos iguais novamente cando nos aten as mandíbulas por último soño. Ninguna muller ten direito a casar cun home se se vai ver obrigada a moldearse para adaptarse a ele. Os homes son como a terra, e nós como a lúa. Sempre lles amosamos un lado, e creen que non hai outro, porque non o ven, pero ali está. Teñas en conta que nela non é ser perverso, senón unha muller cegada por unha pasión, que obrou non por a súa libre bondade, senón empuxada por as circunstancias. Non lles parecía correcto que eu contase a historia dun infanticidio. E non obstante, pode ter acaso límites a obra do artista? É tan extraño o papel de escritora que non teño ningún ambiente de representarlo. O que a mí me doeu foi que co motivo da publicación deste libro se sacase a relucir a súa autoría e todo o rebuño que isto ocasionou. Se non fose a casualidade de que está escrito por unha muller, nesta terra onde as mulleres non son afeccionadas a escribir, teríase falado do libro en sí en profundidade. Estar casada é, como explicarlo, tremer porque o costeleto do teu marido este demasiado feito, o colo da camisa demasiado brando, o baño demasiado quente. É asumir o esgotador papel de colchón entre o mal humor do home, a avaricia do home, a súa preguiza, a súa gula, esta domesticidade e dolorosa humillante. Teñan a seguridade de como a longa paciencia unhas dores cuidadosamente agochadas formaron, afirmaron e endureceron esta muller da que todo o mundo di é de aceiro, é muller e sinxelamente iso basta. O poeta Baudelaire dixo de Lin que era estúpida e creída, que as miñas ideas morais tiñan a mesma profundidade de xuízo e delicadeza que as limpadoras e as mantidas. O meu editor dixo: querida señora, non faga libros, faga nenos. Pero eu digo: nin a estúpida coquetería, nin o desexo de gustar a todos os homens dominará o meu ser. O mundo coñecerame e entenderame algún día. E se iso ocorre, non importará demasiado, porque terei aberto o camiño para outras mulleres. Isto é insoportable para unha persoa que teña algún literato e algún sentimento de poesía no corazón. Pero, sobre todo, a ti, amiga miña, ti non sabes o que é ser escritora. Polas rúas sinalante constantemente, e non para ben. Murmuran de ti en todas partes. As mulleres poñen en releve ata o máis agochado dos teus defectos. E os homes non deixan de dicirche sempre que poden que unha muller de talento é unha verdadeira calamidade. Sobre todo os que escriben e se teñen por graciosos, non deixan pasar nunca a ocasión de dicirche que as mulleres deben deixar a pluma e repasar os calcetins dos seus homes, se os teñen e se non, aínda que sexa, os do seu criado. Fuxida é a palabra agradecida, que eu, a miúdo, de noite, considero-a sen espectáculo á vista. Non é para divisar o salvador, é para ser salvada. E por iso eu ponho a cabeza sobre esa palabra fiel.
Dice que a palabra está morta cando se pronuncia. Eu digo que comeza a vivir ese día. E se pola falta de educación, a muller e o home son peores, e máis desgraciados peor, e máis desgraciada será a sociedade. Abrir escolas e cerraránse os cárceles. Se a lei civil mira a muller como un ser inferior ao home, moral e intelectualmente considerada, por que a lei criminal impón penas iguais cando delinque? A sociedade non pode, en xustiza, prohibir o exercicio honrado das súas facultades á metade do xénero humano. Ás veces, deixándome levar pola imaginación, pregunteime como sería o mundo se a muller chegase a emanciparse, como pretenden algúns, e imaginei na abogada, catedrática e ministra do Parlamento, votando leis e discutindo con seus colegas os máis graves asuntos das nacións. Non, non hai que temer o día en que a muller alcance ao home no seu perfeccionamento intelectual. Así que sabedeo, a vosa misión é ir á par do home. Tomade da escola emancipadora e instrucción máis ampla. Metedevos no estudo para que, na loita que entre uns e outros estamos chamados a soster, teñades armas de reserva coas que defendervos.